O complexo medioambiental Serra do Barbanza afirma que máis de 1,5 toneladas de residuos de aparellos electrónicos e eléctricos aparecen cada ano mesturados co resto de residuos e lembralles ás administracións locais e autonómica da súa obriga para informar aos cidadáns nesta materia. Ante a aparición de numerosos electrodomésticos mesturados co liso, o complexo medioambiental do Barbanza lembra a importancia de depositar os residuos de aparellos eléctricos e electrónicos nos puntos limpos ou nos establecementos comerciais onde se adquiren os novos aparatos eléctricos. E máis, para certos volumes de superficie comercial están obrigados a recoller este tipo de instrumentos aínda que o consumidor non adquira un novo, tal é como recolle o Real Decreto sobre residuos de aparellos eléctricos e electrónicos. Dende o complexo medioambiental destacan que máis de 1,5 toneladas ao ano destes materiais mesturados co resto de residuos chega á planta do Barbanza. É imprescindible lembrar a prohibición de depositar estes aparellos nos colectores da rúa, xa que conteñen elementos contaminantes na súa composición que afectan negativamente ao medio ambiente e á saúde, como os metais férricos, os plásticos, o cobre ou o aluminio. Dende o complexo medioambiental inciden na importancia de que os fabricantes destes aparellos, administracións públicas, xestores de residuos, asociacións de comerciantes e os propios distribuidores de electrodomésticos realicen campañas de sensibilización para que a información sobre esta materia chegue a toda a sociedade. O artigo 51 do Real Decreto sobre residuos de aparellos eléctricos e electrónicos establece que obriga das administracións locais e autonómica informar ao cidadán e que a sociedade sexa consciente dos danos que se pode causar ao medio ambiente se non se xestionan e tratan correctamente os aparatos eléctricos e electrodomésticos. Estes aparellos poden conter cadmio, mercurio, chumbo, arsénico, fósforos, aceites perigosos e gases que esgotan a capa de ozono ou afectan ao aquecemento global. Así o lembran dende o complexo medioambiental do Barbanza. Dende este complexo denuncian que a Mancomunidade de Concellos Serra do Barbanza ten concedidas 2 liñas de axuda dende o 2017 que ascenden a 184.000 euros e dos que a día de hoxe aínda non se levou a cabo ningunha iniciativa.